No seu labor continuado de sensibilización, a Asociación Sarela desenvolverá o próximo xoves día 10 unha charla na Pobra. O obxectivo é dar a coñecer as principais causas do dano cerebral, as súas secuelas e aquelas pautas que poden axudar a previlo, así como os servizos de apoio aos enfermos e as familias que ofrece a entidade. A charla fundamentalmente é un pouco a nivel xeral, intentas interactuar moito coas persoas que veñen, é sempre enfocada un pouco a que é o dano cerebral, cales son as súas causas, que secuelas produce, cale algunha forma, a pautas para poder previlo, e no caso de que suceda, como se pode afrontar ou cales son os factores para a recuperación. Logo tamén falamos un pouquiño do que é Sarela da nosa entidade, do que facemos, e por último sempre poñemos así unha curtametraxe, eso, que fala da realidade das familias e das persoas con dano cerebral en Galicia, e que tamén aí sempre se sinten un pouco máis identificados porque ven uns casos reais, non? Que non é solamente o que nós lle contamos. As persoas interesadas en asistir non teñen que reservar praza previamente, pero se desexan máis información poden dirixirse ao Departamento de Servizos Sociais do Concello da Pobra.